era visto. Adicción. Veña, Chuck Norris, dalles caña, acaba con eles. Kevin, non o vas creer, pero nesta película Chuck Norris víngase duns que fixeron mal. Unha trama auténtica, original. Isto nunca se viu na televisión, home. Non me distraias, que estou pasando de nivel. Ai, payasos, atendeses a Chuck Norris en vez de atender a maquiniña esa dos collous. Así che vai, home. Mira, con estas películas aprendes os auténticos valores da vida, o valor, a amistade, a moral, pegar unha boa patada na cara cando fai falta. Que merda pasa agora? Vai, televisión. Pouco método científico. Pouco vai, non? Bom, seguro que foi cousa da antena. E mira que é prácticamente nova, do trinque. A ver que fago eu agora. Xa sei, vou pensar nas miñas cousas. Xa está, xa acabei, non teño máis. Toma! Ala! Ala, acabei o xogo, Estou feito un máquina, Que? Que lle pasou á tele? Estropeouse ou que? Sí, home, sí. Pois non é normal, porque a antena estaba ben, Queres botar unha partida? Kevin, por favor, eu xa son grandiño para xogar aos marcianiños. Non é pa min, home. Que non é de marcianiños, Este é outro xogo, hai moitos tipos de xogo, casi todos con violencia. Mira, proba este. Vou probar, pero por probar, xa te digo que a min isto non me vai. A ninguén que estea ben da cabeza lle poden gustar esas cousas das maquiniñas. E menos a alguén cunha vida tan plena como a miña. Toma, toma, e toma ti tamén. Morre, cabronazo. Que ben, fillo, que maravilla. Viste como papel. A ver, Kevin, espabila, home, espabila. Que estás dormindo, veña. Oh, papá. A ver, dalle ti agora. Sí, a ver. Veña. Uf, A ver, xa está, xa veo eu. Toma, Bin Laden, toma. Que ben, verdade? Sí, unha maravilla, papá. Como puiden estar tan cego todos estes anos, A televisión e o cine actuais son unha merda. Os videoxogos están moito mellor, home. Onde vai parar? Son máis realistas, máis violentos, son moito máis fortes, Moito máis sangue e saen máis cachondas. É unha realidade moito mellor. Kevin, por favor, home, non te distraias. Estamos ao que estamos, ou que? Papá, que son as 4 da mañá, E ademais, mañá teño que madrugar para ir ao instituto. Mira, Kevin, por favor, nesta vida hai que poñer prioridades. Que é máis importante, a túa educación ou os xogos? Os xogos, claro. Pero é que xa non podo máis, que teño sono, papá, por favor. Eso de que, home, a ver, espabila, anda, atende aquí. Atende. Que non, que vou dormir. Pero podo xogar eu só. Claro, pasa ti o xogo ti só, papá. Dalle aí, xoga ti só. Isto é o mellor que hai, O que non entendo é como hai xente que se engancha a estas cousas. A mí non me pasaría na vida. Eu sou unha persoa moi centrada. Moncho, queres un viño? A ver, Moncho, botoche outro viño ou que? O que queiras, home? Pero é que estamos. Queres o viño? Tranquilo, home, que eu atendo. Ti tranquilo. Moncho, mira o que faz, home. E ti ves como me estás poñendo valo? Presentas un cadro clínico clarísimo de adicción, Moncho. Pero non teño problema ningún, Deixádeme en paz, veña. Tes todos os síntomas, vista perdida, suor nas mans, obsesión. Obsesión de que, payaso? Cala a boca. Toma ti tamén. Descuida na higiene persoal. Bueno, eso non é da hora. Xa, pero acentúas, entendes? E, sobre todo, é definitivo. Leva 4 horas con ese chisme na man. É un xefe de vista tes, Lino, cuidado. Un psicólogo bárbaro. Que tan amigos de loupear son eses dous, payasos. Como vou ter eu adición aos videoxogos? Nin de coña. Moncho, que fas? Moncho, podes saber que estás facendo? A ver se coloco tú no seu sitio. Xuraría que escoitei a don Anselmo. Serán suposicións miñas.
Don Anselmo botoume uns días e estáse pensando botarme para sempre. Mellor que carallo, así teño máis tempo para xogar. Adición, adición. Ríome deso, home, por favor. Eu controlo a miña vida, E máis a miña vida en parella. Moncho, por favor, queres parar dunha vez con esa máquina que levas todo o día? Métese cada cousa na cabeza, cariño. Chiño, por que non facemos o amor? Agora mesmo, cariño, agora mesmo. Quero te moito. Moncho, atendo, que faz, home? Xa verás como che gusta, eu xa estou pletórico. Para. Esa muller non che gusta. Pero que vai pasar, home, que vai pasar? Pero que estás obsesionado que non lle quitas ollo á máquina. Quita, anda, quita. Estou obsesionado, tens cada cousa. Viña, outro. Vai a parvada. Eu teño isto controlado 100%. Podo falar e atenderlle a isto, sen problema ningún. Un momentiño, Toma. Que dicía? Mamá, perdémolo. Está completamente enganchado. Calo, eu ainda non perdo a esperanza. Mira, Moncho, mira. A tele está amañada, mira por aí, están poñendo o luar. Cala a boca que non me podo concentrar. Vou pasar de nivel. Moncho, mira. Anuncian a Diango co que che gusta. Diango, para min hai moito tempo que morreu. Non hai nada que facer, mamá. Está... Mira. José Vélez. A ver, que meteu o seu viño griego polo cubo por onde lle cae. Ai, Moncho, ai, mira. O que están anunciando. Un especial recopilatorio de Bonnie M. Quietos aí, Eso xa son palabras maiores. Quen se pode resistir ao poder curativo de Bonnie M? Neno, leva isto ao teu cuarto que non o quero ver máis na vida. Pero ben rápido que en 2 minutos estamos bailando todos Rasputín. Mensaxe aos pais galegos. Se os vosos fillos están enganchados aos videoxogos, poñedelle Luar e Bonnie M. E asunto amañado.